bos días, boas tardes, boas noites. Grazas por este tempo que me adicades. Oye, estou nun sitio que é impresionante a veces o a sensación que produce o silencio. Non se oye nada, solamente o vento e algún sonido de algún animal. Pero isto... Ademais, por aí hai uns cuantos eólicos, pero están parados. Entón non hai ese sonido tan desagradable. Mira, se colle a moza da cámara, se colle por aí un plano de todo eso, vedes que é un sitio impresionante. Un sitio, como eu digo, de categoría. Un sitio que hai que vir. E que levo un rato aquí, e fijaise que por aí paso unha carretera, por alá outra, e non virei pasar ni un solo coche. Ou é que se difunde pouco, porque non creo que os galegos teñan medo ás alturas. Eu non vexo pasar. Bueno, outro día escribía de un caso destas cruces que hainas por montes, vals de Galicia, recunchos, camiños, na costa, que recordan tráxicos accidentes, algunha co paso do tempo, pois quedou esquincida, solamente se ve ao lado do monte. Outras, tes a fortuna de encontrar xente que che conta. Neste caso me conta Mila, unha veciña da Graña, que era prima de a persona, o neno, a que está adicada esta cruz. Esta cruz recorda un accidente, que hai un accidente, unha desaparición dun neno no ano 56, un neno pequeno, non recordo os anos, pero andaría sobre os 10 anos de edade, que desaparece na Graña. Desaparece aos 30 días, aparece morto aquí, perdido, sabedes, donde non hai ningún camiño, non hai nadie que pase. Este neno é buscado día e noite, por toda esta zona, non son capaces de atopalo. Naquel momento se falou que se os sacauntos, que se habían visto un home a cabalo, que se o home do saco, lóxicamente, estas cousas que se falan, ainda a día de hoxe, verdad, no? na parroquia. Bueno, aquí aparece José Fernández Vilar, o neno este morto, tal como desapareceu un mes antes, creo, que está desaparecida, aparece aquí, neste mismo lugar, ao pé deste penedo, según me conta, é co tamborciño de lata que levaba. Este rapaz desaparece da Graña, da casa, de que estaba naquel momento atendida por unha persona do entorno, posto que os pais parece ser que estaban fora, esta xente se dedicaba á venta, podíamos dicir hoxe que a venta ambulante. Desaparece, se rastreou ao monte, casi non queda en torno de camiños de lugar donde alguén pudera chegar e este neno aparece aquí. Aquí queda esta cruz, ou os restos desta cruz, falta aí unha parte arriba, o tempo fai de todo, claro, estragos, nas personas e tamén nos monumentos, e con esta pequena lápida que recorda os feitos de que aparece este neno. Espero que vos guste. Se vos gusta, picade aí un me gusta. E se vos gusta, gusta moito, pois picade tamén algo, e senón compartideo, que así sabrá máis xente de ela. Tá logo, vou intentar baixar aquí sin desgraciarme. Alá, quedai con Dios. Ai, mi madre, que medo me dá isto. E este pantalón, cara. Traes